El sillón del barbero es uno de los espacios más privilegiados de una ciudad y desde los The Shave the Sailor os descubriremos semanalmente historias que merecen ser contadas, rutas por las que perdernos y proyectos que os sorprenderán, porque Vigo tiene tesoros escondidos y aquí te los traeremos todos. Soy Erika Vera y te doy la bienvenida a Lo que Vigo esconde. O ceu cobrou unha cor que facía pensar. Era a hora en que as botellas se rompen para dar paso ás profundidades. Atrás quedaban as cores álxidas, mortas de sono. O calor enfriábase no bisturí do horizonte. Os nenos de cóvados na xanela enfrontaban a historia inconscientes, nun palpebrexo tan veloz como a infancia. Pero aínda hai un cambio posíbel que se reserva no bolso, un remanente da derrota, para mirar arredor. Non nos estábamos separando, por iso nos recoñecemos. Fitábamonos na cita imprevista, sen saber quen nos chamou ao fío da noite. Con este texto de Luisa Villalta, a homenaxeada neste 2024, comezamos este episodio especial das letras galegas, pedindo de antemano as miñas desculpas polas patadas que pegarei o galego que nunca aprendín correctamente e que nunca se falou na miña casa, pero que respeto profundamente. Porque forma parte da miña identidade tamén, porque foi a lingua que falaron meus avós ata escapar da fame e da miseria que tiveron que sofrer, e que conservaron na intimidade da súa casa, adoptando o acento e as novas palabras que unha Venezuela próspera e acolledora aportaban ás súas vidas. Vidas como as de tantos galegos que emigraron, como as de tantas familias que saben o que é ter un corazón repartido polo mundo, sen ser nunca de alí nin de acolá, pero entendendo a Galiza como esa nai que sempre ten o seu regazo aberto e cheo de agarimo, e que seca as túas vaguas co seu delantal, mentras prepara un anaco de pan con manteiga e azucre para olvidar as penas que tanto te aflixen. Benvido, Bruno. Que tal, Erika? Moi ben. Bueno, espectacular. Que te parece? Espectacular. Non esperabas esta para intro, nada, para nada. Hoxe é o Día das Letras Galegas, estamos facendo unha homenaxe e falábamos que, claro, que tócache outra vez sí. unha efeméride. Sí. Parece que a túa sección coincide sempre con algo especial. Non é culpa miña que o almanaque galego estou cheo de festas e cosas, así que... Pero hoxe non queríamos perder a oportunidade de falar das letras galegas e ademais tes moitísimas cosas que contar porque o faremos desde un prisma histórico e dende un punto moi interesante. Sí, a ver, vamos a intentar facelo así, quero dicir, é certo que ao final estamos pecando un pouquiño de caer aí no rollo que nos marca o calendario, pero bueno, é que tamén si está no calendario por algo. Entonces, bueno, entonces o que intentei facer hoxe vai ser un pouco unha mestura. É dicir, vamos a empezar con este día que celebramos hoxe das letras galegas, pero vamos a despois a derivalo un pouquiño a algo máis concreto, mellor de Vigo e tal. Obviamente vamos a explicar a conexión que ten Vigo con este Día das Letras Galegas e despois vamos a derivar a unha cousiña máis propia nosa, máis de aquí. Entón vamos a facer unha mestura desa efeméride con algo xa que non ten nada que ver coa efeméride. Perfecto. Vale, sorpréndenos, Bruno. Bueno, máis sorpresa que acabo de levar con esta introducción, Erika, non a vas ter ti. Así que, o sea, espectacular de verdad. Gracias. Encantado. Pois bueno, nada, imos alá entonces. Venga. Sí. Bueno, o que te dicía, o sea, ao final o almanaque galego está cheo de festas, de celebracións, e, como te digo, se están aí por algo, entonces todas teñen a súa historia, todas teñen a súa profundidade. É que o que pasa coas efemérides, estamos descubrir contigo, é que moitas veces celebramos sen saber moi ben o que celebramos, ou a raíz de por qué, e estas letras galegas, que son exactamente, claro. Claro, aí está o rollo, é dicir, se a Reconquista, por exemplo, no do anterior programa, era superimportante para nós, o Día das Letras Galegas, outro tanto do mesmo, non? Entón, a pregunta básica que nos temos que facer é por que se celebra, non? Este día, como diste. Pois basicamente o que celebramos este día é a nosa lingua. É a sorte de ter unha lingua propia, que por desgraza nos últimos anos está esmorecendo, é dicir, está morrendo, pero que ten unha historia non milenaria, pero case, porque os primeiros textos en galegos dos que se teñen constancia, o galego-portugués, se queres, datan dos séculos XII e XIII.
É Exacto. dicir, entre os anos 1100 e 1200. Caramba, para logo escoitar que o galego é un dialecto. Sí, ou algo inventado de onte, ¿no? Ou algo así, ¿no? Sí. Claro. Entonces, claro, o sea, así como a referencia máis que temos é o foro do Bo Burgo de Castro Caldelas, que é un documento que se entregou en Allariz en abril de 1228, Sí. e é o texto datado máis antigo, o sea, o texto en galego feito en Galiza, máis antigo dos que se ten constancia, polo menos por ahora, ¿no? Dos producidos aquí. É dicir, se as contas están ben feitas, porque, e isto xa, aí nos metemos na curiosidade, as datas dos documentos medievais non as podemos tomar como tal están escritas. É dicir, hai que facer unha adecuación, hai que facer... Unha aproximación. Non aproximación, realmente hai que facer contas para... vale. Para... o sea, eras que axustar, sí. porque os calendarios que se seguían naquela época eran distintos aos nosos, entonces os anos non tiñan os mesmos días que temos nós hoxe en día, os meses non eran exactamente iguales. Curioso. Entonces, si ti, por exemplo, pillas estou inventando, bueno, un 17 de maio, xa que sí. estamos, un 17 de maio de 1200 e pico, non podes facer unha resta de decir, pois mira, tal día, sí. no, o mellor 17 non me vou meter agora en non, entendo, nas calendas e nos idus e non todo isto, que sí. son as cosas que hai que ter en conta, sí. hai que facer as equivalencias. Non é tan fácil como contar os anos que tes ti, porque naciches no meu caso, o 22 de xuño, podo dicir que vou cumprir 42. Exactamente. Non se pode facer así. Non se pode facer así. Okay. Hai que facer a partir de certa época así, sí. pero de esa época para atrás no. E de feito en cada época pode ser que cambie tal, que si o calendario gregoriano, que si bla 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 bla. Okay. É unha aliada que me parece espectacular. Sí. Eu cando estudiei na carreira fascinou por completo. Pero hai que estar un poquinho aí pollo posto. Vale. Entonces queda así esa curiosidade que o mellor moita xente non sabe. Eu non tiña ni idea, vale. Pues claro, é que agora que o dis é como, claro, porque depende da época, era un calendario outro. Ao final, outro. cando falamos deste tipo de cousas, damos por feito que a data que nos están dando xa é a correcta, xa é a que está feita e preparada, ¿no? Para tal, e non a do documento en sí. Exacto. Como se te presentan o documento en sí e ti lees esa data e dices, pues no. Non coincide, entonces, claro. Claro, entendemos que esta data que acabo de dar que xa é a ajustada, ¿no? Vale. Entonces, si eso é así, básicamente estamos a 4 anos de que cumpla 800 anos, es decir, de 8 séculos. Carai. Vale, entonces, claro, 1228, pues, sí. para que darnos unha idea de como, o de cando, digamos, podemos datar, entre comillas, o de podemos datar, porque realmente un idioma non se pode datar. Non. É dicir, algo como un derivado do latín neste caso, non hai vai transformándose. Claro, non hai unha data concreta que a partir deste día latín fora, galego dentro, etcétera, etcétera. Eso non. Pero é algo vivo. Pásame a mí na miña vida hai como un momento no que o galego que eu aprendín non é o galego que agora dices que é o normativo, é dicir, vai evolucionando porque pasan cousas políticas, sociais e históricas que transforman todo. En algún momento aquí, bro, estará metido efectivamente. Actual, por exemplo, ¿no? Esperemos que no, por favor. Bueno, pero a vida é así. Entonces, vale, eso é o que celebramos, ¿no? Por que o 17 de maio? Sí. Vale, xa sabemos o que se celebra, pero por que ese día? Pois porque o 17 de maio de 1863 foi editado Cantares Gallegos de Rosalía Castro. Grande. Entón, para conmemorar o primeiro centenario desa data, en 1963, decidiuse que cada ano a partir ese mismo día, o 17 de maio, se dedicara a un autor distinto, ¿no? Un autor que levara, bueno, unha das, ou a única, creo, regla que ten que haber é que pasaran máis de un mínimo de 10 anos dende a súa morte. O sea, que sempre teñen que estar mortos. Claro. Isto é importante saber. Sí. Digo, para que ninguén que quera escribir algo este esperando algo que non va a ocurrir, non se va a enterar. Non. Entonces, bueno, e digo autores en masculino porque tamén hai que dicir que dos máis de 60 anos que levamos dende os 63 con isto, só houve 6 mulleres, contando a Luisa Villalta, que a que se homenaxea este ano. Entonces, bueno, outra cousa a cambiar, ¿no? Quede dito polo menos. Entón, bueno, o sea, o 17 de maio celebramos, gracias a Rosalía, a nosa lingua, porque a lingua ao final, o que realmente a mí gusta me dicir que o que celebramos é que estamos vivos, porque basicamente porque a comunicación
a interacción entre as persoas, ¿no? E a propia vida, e para nos comunicar precisamos dunha linguaxe, dunha lingua, que neste caso é o galego, e por eso para min o final de 17 de maio, como o resto de ano, pero bueno, o que celebramos é estar vivos directamente. Entonces, nada, Gústame Sí, ¿verdad? Gústame este matiz, sí. Ao final todos nos É celebrar a vida. Todos nos poñamos literatos nun día como este. Totalmente. Entonces, claro, diste, a ver, e quen decidiu isto Sí. do 17 de maio? Que moi ben que Rosalía editou tal, pero isto non saiu dela. Non, claro. Vale? Entonces, bueno, pois foron tres personas, tres persoeiros ou personaxes do eido cultural galego daquela época, que formaban xa parte da Real Academia Galega, e que consideraban cantares gallegos, e cito textualmente, a primeira obra mestra con que contou a literatura galega contemporánea, porque a súa aparición veu a lle dar prestixio universal á nosa fala, como instrumento de creación literaria, e representa, pois, un fito decisivo na historia da renacencia cultural de Galicia. Ole. Este é o primeiro punto da, digamos, da oferta, da proposición que estes tres persoeiros que vou falar ahora lle propoñen a Real Academia Galega para facer do día 17 de maio. O sea que, nese momento, 100 anos despois desta obra de Rosalía de Castro, hai tres persoas que deciden que sería interesante utilizar a data da creación desta obra para xerar este día festivo. Para celebrar un día Qué bonito. sobre a literatura, tal festivo, fíxose festivo nos anos 90. Eso foi despois. Eso foi posterior. Isto simplemente foi unha cousa entre eles para decir... vamos a celebrarlo e obviamente vamos a facer eventos e demais e vamos a tal, pero claro, ao final o paso do tempo vai deixando un pozo que ao final dices, coño, pues, estamos celebrando isto durante décadas, é unha cousa importante para o país, pois polo menos vámoslo facer festivo, ¿no? Totalmente. Entonces, bueno, quen foron esas tres personas? Aquí xa empezamos coas relacións con Vigo. Venga, ¿vale? va. Entonces, a primeira foi Francisco Fernández del Riego, que posiblemente lle sone máis de un, e que era de Lugo, da provincia de Lugo, ¿no? De Vilanova de Lourenzá. Foi un editor, un xornalista, un activista político-cultural, en fin, todas estas xente daquela época que se dedicaba a toda canta cousa había, ¿no? Foi o fundador da editorial Galaxia en 1950, que é unha editorial que sigue en activo aquí en Vigo. Sí. E bueno, iso foi como o primeiro, ¿no? E se cadra un dos máis coñecidos. O outro foi Xesús Ferro Couselo, que era de Valga, en Pontevedra, foi un historiador e investigador tamén. E o terceiro foi Manuel Gómez Román, que este xa era de Vigo, era arquitecto, e o mellor non coñecemos o nome ou a cara que ten, pero sí que podemos coñecer edificios que deixou aquí porque pasamos todos os días ainda hoxe en día por diante deles. Maravilla. Como o edificio Simeón da Porta do Sol, por exemplo. A Casa Malder, que é esta Casa del Huevo, que creo que falamos algunha vez, pois ese edificio é del tamén, que está en Montero Ríos, e a Ermida do Monte da Guía, en Teix, por exemplo, que é do ano 51. Pois aí temos moitas máis cosas, pero bueno, así representativas. Claro. Entonces, bueno, temos estas xa as primeiras conexión con Vigo, destas, sobre todo de Fernández del Riego, morreu en Vigo, ao final acabou vivindo en Vigo, pero sobre todo de Gómez Román, ¿no? Como arquitecto que digamos dunha disciplina allea non a cultura, porque ao final a arquitectura creo que ten moito de cultura tamén. Pero sí da escrita, digamos, ¿no? Sí. Pero claro, para que isto existise, para que estas tres personas decidiran 100 anos despois de que se publicara este libro facer esta festividade, ese libro tiña que existir, e para que ese libro existira houbo que imprimilo. E pregúntache, onde se imprimiu a primeira edición de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro? Non me digas que en Vigo. Pois sí, señora. Ai, que bonito. Pois sí, señora. Aí estamos. Máis concretamente no establecemento tipográfico de Don Juan Compañel. Carai, na Rúa Real do Casco Vello. Ostras. Nada menos. Temos plaquiña ou algo? Hai plaquiña, vale. Vamos a tratar ese tema, porque aí hai un despiste tamén. A ver, contanos. Vamos a ver. Para que non saiba, se vamos á Rúa Real, sabemos onde está o Fai Vistés, por exemplo. Sí. Vale? Se nos situamos aí, pero continuando pola Rúa Real para baixo, antes das escaleiras estas onde estaba o Casa Grande, aquí xa falo dos 90, 2000 e tal, bueno. Aí, seguro que a todos vos sona, hai un retrato de Rosalía pintado nunha verja dun local, a man dereita. Sí, tamén. Vale, pois ese edificio onde está a placa, vale? Esa verja onde está pintada a fixe de Rosalía é o local da Revolta, da Asociación Cultural.
E es nese edificio onde está a placa, que se colocou en 1985, polo centenario da morte de Rosalía. Ok, ¿vale? perfecto. Rosalía morreu en 1885 e para celebrar que aí estivo a imprenta de Juan Compañel, pois puxose a placa, ¿no? É no actual número 12, por si alguén o quere buscar en Google Maps. E vamos a animar tamén que se pasan por ali e fan unha foto, nos Pues, etiqueten. por suposto que sí, Que eso sempre sempre. gustanos cando interactuades con nós. Claro. E aquí é onde nos metemos ahora no despiste. Ah, que despista. A ver, efectivamente Juan Compañel tivo aí a imprenta, pero Sí. non a imprenta na que se imprimiu o Cantares Gallegos. Vaya, É dicir, vaya. E isto sí que aquí sí que este girito de guión, sí que cito a Pedro Feijó, Sí. que seguro que moitos o coñecen tamén, que é autor de Camiñar o Vigo Vello, Os fillos do lume, Ninguén contra a verdade, etcétera, etcétera. E el conta en algún dos seus libros e por internet tamén que a imprenta que tivo nese local número 12 hoxe en día, Juan Compañel, é do ano 1865. Pero se Cantares Galegos se editou en 1863, non puido ser nese edificio. Entón, non. Onde foi? Entón, o sea, Juan Compañel tivo os seus talleres en distintos lugares, sempre na Rúa Real. Entre 1856 e 1863 Sí. está no número 14 e entre ese 1863 e o 65 está no número 21. Ajá. Pero que pasa? Xusto ese cambio de número é no ano no que se edita Cantares Gallegos. Vale, vale. Entonces, onde foi? Pois no 14 e no 21. Por qué? Porque é o mesmo edificio. É dicir, nesa época, Bravo. é dicir, non sei se me estou... No, estaba súper concentrada en plan, a ver, onde foi? No, foi o mesmo. Non foi no mesmo edificio, que non sei se me estou explicando. Non foi no mesmo edificio no que estaba a placa, Sí. pero foi no mesmo edificio desas dúas primeiras dirección que tivo. O caso é, o primeiro girito de guión Sí. que hai que falar aquí é que onde está a placa hoxe en día, a imprenta que tivo Juan Compañel foi en 1865. Perfecto. Pero o libro editouse 2 anos antes. Sí. Vale, entonces nese edificio non podía ser. Vale. Entonces, hai un registro no Arquivo Municipal de Vigo que no ano 1863 Juan Compañel ten outras dúas direccións distintas tamén na Rúa Real vale. para a súa imprenta. Sí. Eso, claro, nesa época cuadrou a reorganización do rueiro da ciudad. Antes cada un puña o número que lle petaba, ou Perfecto. sin número, era como a casa do conde ou a casa da panadeira, o que sea, Sí. e todo Dios sabía onde estaba eso. Pero se poñas un número, un puña un, outro puña tres, outro puña dos, e un Random pouco total, diferente. sí. Nesa época é cando se organiza e se di, vale, tomando como referencia a casa do concello, Sí. vamos a poñer dun lado os pares e do outro lado os impares. Sí. Entón, claro, naquela época, ese Juan Compañel que teña no número 14, con esa reorganización, o número 14 pasou a ser o número 21. Entonces, por eso ya aparecen esas dúas primeiras entendo. pero que a partir do 65 el levou a imprenta o número 14, que é onde hoxe está a placa. Vale. Pero claro, o libro non se editou no número 14. Número 14, foi no número 21. No número 21, que sigue sendo o número 21 que existe hoxe en día. Vale. E que seguro que moitos pisamos por ali polas noites E non somos e conscientes. non somos conscientes. Que bueno, pero entón teríamos que facer unha nova placa. O coller esa placa E movela. directamente. No, pero ahora xa forma parte da cidade. Claro. Eu sería partidaria Sí, de de facer segunda, unha ¿no? fe de rata Sí. cunha segunda placa e dicir esta pequena historia Placa que de corrección. E poñer, Efectivamente. Pues, pero para eso Moi habría que interesante. falar co dono do tipo X, porque é onde... Non te Sí, señor. creo. Isto é un plot twist en toda regla. Totalmente. Aí tes o Tipo girito. X. Hai que falar cos de tipo X para Sí. que nos permitan, porque aí ese o número 21, é onde está o tipo X hoxe en día, é o número 21 dese cambio, desa reorganización rueira do Vigo daquela época, e era onde se editou. Pero Bruno, acabas de dar un... unha información que pode cambiar a historia da cidade. Non creo. Xa se sabía, se non se cambiou antes, non creo que se vai a cambiar agora. A verdad. Maravilla, Pero maravilla. Sí. Pois no tipo X foi onde naceu a literatura galega, se queres dicir. Bueno, encántame. O sea, eu non coñezo o dono do tipo X, pero hai que facerlle Hai que chegar falar. este Pois episodio. aí o tes. Entonces, bueno, quede referido que aí Perfecto. foi Pedro Feijó, digamos, o que o deu a coñecer Pedro isto. Feijó, gracias. Exacto. Pero aquí hai outro girito máis. Máis? Máis, ahora Veña. isto é, xa te digo, Juego de Tronos, pero a nivel vigués.
Resulta que o 17 de maio non é realmente o día no que se editou o libro. Ah, O 17 de maio é a data na que está asinada a adicatoria coa que Rosalía ajá. abre ese libro. Ah, Non sabemos exactamente o día. cando foi... Claro, bueno, cando se editou. Pero que si podemos sacar é que si se estaba adicando o día 17 digamos, ese inicio do libro, pois é que o libro ainda non estaba editado. claro. ¿No? É unha dedicatoria que Rosalía lle dedica a outra autora Sí. que utilizaba o pseudónimo de Fernán Caballero. Ah. E que yo adica porque era moi fan de dúas das súas novelas. E, bueno, Aí pois está. cosas da Perfecto, época, ¿no? sí. Apoio entre féminas fantástico, pero, bueno, como é, digamos, a data máis que máis destaca, porque estaba na primeira Sí. páxina do libro, pois queda. Era fácil, a ver, é que Claro. tamén imos por a nosa pel, na pel desta Claro. xente, non? Están intentando organizar un día das letras galegas, aparece unha data, 17, xa está. Non Claro, vamos a... hai que ser pragmático. Claro, non vamos a estar facendo este equipo de investigación que... Non estabas ti, Bruno. No, para nada. Senón, Sí. Iba a depender de min seguro. Pero bueno, pois aí temos a grandísima conexión de Vale. Vigo co Día das Letras Galegas. maravilla. Vale? Indirecta ou directa, como Sí. queramos, pero vamos, que é unha conexión básica. Magnífico, Vale? sí. Entonces, nada, claro, para que se edite, para que todo isto sucedera, Sí. dependíamos dunha imprenta. Porque claro, que importancia ten na época na que estamos falando unha imprenta nunha cidade? Todo o máis. Porque refírome, non estamos nunha era onde sexa tan fácil quizáis facer No. unha obra que te impriman, porque Claro. era moi caro, Era caro imagino. e, bueno, e ao final tamén tens que ter o material, Sí. é dicir, en Vigo, por exemplo, tense constancia de algunha imprenta efímera, digamos, Sí. ou que se estivo moi pouco tempo a principios de 1800, sobre 1808, unha cousa así. Pero realmente hai dúas que son digamos, as estables Sí. de tal, que é esta de Juan Compañel, que él era vido de Santiago, pero despois hai outra que é a que máis nos interesa e a pola que vimos tirar, que é propia de Vigo, dun vigués, e que digamos que deu pé a un acompañante que nos leva acompañando toda a vida en papel, ¿no? Quen Porque será, quen será. será. Pues, si falamos de prensa en Vigo, o que Tenemos se que lle ven falar a todo, de- exactamente, do Faro de Vigo. Perfecto. Bueno, pois Que nos recorda a súa visita ao Faro de Vigo con colexio. eu non porque- fui nunca. Non. A mí nunca me levaron ao Faro. Non de te Vigo. creo. De verdad. En serio? De verdad. Hai que arranxar isto. Sí, temos que ir ahora. Ahora creo que iba a Mira, disfrutar. ahora sí que etiquetarei a Faro de Vigo. Por favor, leven Por favor, a Bruno. leven a Bruno, porque teñen unhas fotos. Eu recordo que levei impreso. Sí. Bueno, despois da visita danche unha copia, non recordo cal, pero Sí, imagino que será o primeiro Faro de Vigo. Pode ser, sí. Entón, ten que gustarche seguro Pois a visita ao seguramente. Faro. Pero pues, mira, pues, non tiven as miñas excursións, creo que unha foi... Isto hai que arranxalo. Claro, non foron especialmente interesantes, ¿no? Pero bueno, xa cumplido coa efeméride, eu creo, vámonos Sí, sí, a meter vamos a ahora, tope. Ahora vamos de recreo. Unha ¿vale? imprenta tan importante como para sacar un xornal, ¿no? Que chega ata hoxe. Sí, é un e que, dos máis e importantes. que realmente hoxe en día é o xornal máis antigo de toda España que se sigue editando. É dicir, é o decano da prensa española. Datazo. Nada menos. O sea, Datazo. máis de 170 anos. Bueno, isto é... E sigue por aí. Sigue. ¿sabes? Longa vida Faro de Vigo, que claro. sí. Pero vamos, que é increíble que a ver, non foi o primeiro, vale, quero dicir Sí. que, pero sí que é o máis longevo, é o que máis Sí. se mantén no tempo de todo Dos o que país. quedan é o Dos que existen máis- hoxe en día, exacto, claro. entendo. Ángel de Lema e Marina é o fundador, é ese vigués que digamos tirou pa diante con a imprenta, máis ou menos pola época tamén de Que é a rúa de- onde está o Faro. Claro. Bueno, outro máis que se dedicaba a mil cousas, bueno, como todos da esta época. Nesa época, a Nesa xente era época, polifacética, oye. Os días duraban máis de 24 horas, porque senón non entendo. Non dan as contas, non? Claro. Ao principio o sea, Ángel de Leme Marina, esta imprenta, imprimía folletos, todo tipo de traballos, ¿no? Comezou pequeniño. Sí, digamos. tiradas, folletos, pois, ou edicións, pois, de cosas médicas, químicas, o que sea, ¿no? O poquinho que iba aparecendo. Pero xa en 1853 é cando edita o primeiro número de Faro de Vigo, que era 2 números semanales, o sea, non era diario. Vale.
Home, quedaba moito traballo, que Sí, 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 pensamos sí. nunha imprenta digital como as de agora, pero non, eran pezas de ferro que había que colocar, Claro. era un Claro, e, traballazo, bueno, e eh? despois antes o Sí. contido todo preparalo, Sí, sí. entrevistar e facer unha crónica o que sea, ¿no? Sí, Quero sí, sí, dicir, sí. era totalmente artesanal, exacto. Entonces, bueno, claro, Faro de Vigo é o faro da prensa viguesa, pero hai vida máis alá de Faro de Vigo tamén. Ah, contanos. Non é o único, nin será o último que existe en Vigo, ¿no? De feito, Faro de Vigo foi o sexto xornal Ah. que se imprimiu en Vigo. O sea, que houve unha infinidade, houve máis de 60 periódicos e xornais e diarios que se editaron máis ou menos por esta época, sobre todo a partir da década dos 60 dese século XIX, máis de 60 diarios, algúns duraron un día, outros duraron 3 semanas. Como os podcast. Como os podcasts, exactamente, claro. Entonces, claro, aquí, por exemplo, tirei moito dun libro que se chama Vigo en su historia, por se alguén o quer buscar, é un libro Vale, dos anos anotamos. 70. Vigo en su historia. É un libro enorme, trata un montonazo de cousas. Sí. Obviamente xa está quedou desfasado para algunhas cousiñas, Bueno, pero para a base do que tratamos hoxe eu creo que sigue perfectamente. Entonces, bueno, vamos a falar, por exemplo, un pelín do primeiro xornal ou periódico que se editou en Vigo, Vale. que nace en 1823. Ojo. Vale? Chamábase Semanario Patriótico de Vigo, Ostras. vale? E converternos na cuarta cidade de Galicia en ter un xornal. Ah, Despois de Santiago, Coruña e Lugo. vale. Vale. Aún tardou Vigo, entón, en ter o seu Sí. primeiro xornal. Sí, pues, para que ver, e Lugo, que sempre dice, Lugo, sí, Lugo sí, está sí. ali apartado, non sei, pues mira, Bueno, pero Lugo foi moi importante. totalmente. Pero, bueno, sempre temos ese rollo Sí, sí. de viguismo absoluto, ¿no? De Sí. Vigo por encima de todo, Sí. que sí, viva Vigo me cago en tal, por siempre, pero Pero tamén sí, hai que ser sí. as cosas como son. Hai ¿no? que ser xustos. Exactamente. Entonces, bueno, o que te dicía, de aquí en diante, máis de 60 publicacións distintas, cada un cos seus tempos e de temáticas totalmente Diversas. distintas, diversas e algunhas super originales e concretas. Por exemplo, Venga, pasamos a 1858. veña. Aparece el porvenir hispano-lusitano. El porvenir hispano-lusitano, eso promete. Promete porque básicamente abogaba por un estado único entre Portugal e España. Bueno, escoita que estou no a escoitar moitísimo o tema de Iberia. Hai xente Sí. que está promovendo a idea de que Iberia debería xuntarse, o sea que Iberia non a dos avións, claro, non. Iberia como a Península Ibérica, Claro. non? O sea que isto bebe Sí, desas datas. xa ten o seu tempo, é dicir, e Julio Anguita, Sí. o político, Sí. tamén era Abogaba unha persona que abogaba por ese tipo de Ah, cosas. mira. Entonces aquí xa ves que sabes que nace Sí, un órgano, digamos, de prensa exclusivo sobre esta idea. sobre esta idea. Ah, me ¿Sabes? encanta. Entonces, bueno, pero es que despois hai outros ainda máis concretos que como el ferrocarril, El ferrocarril. Ay, por favor. que básicamente se dedicaba única e exclusivamente a defender as conexións ferroviarias de Vigo con todo o mundo. Me encanta, me encanta. Con Portugal, por exemplo, Sí. xa daquela xa se peleaba por esa conexión Vigo-Porto, que tamén sigue pelexando Sí. hoxe en día, ¿no? Seguimos. Seguimos en eso, o sea que imagínate, non tivo o peso que querían. No, ¿sabes? mira que levamos anos entón. Claro, claro. Co paso do tempo van nacendo un montonazo en paralelo. Sí. Despois tamén está moi guai porque se respondían uns a outros, había piques, Bueno, había cosas así. bueno. O sálvame dos periódicos da época, sí. É fantástico. Meterte, Sí. profundizar nese mundo, máis alá de polas novas que te dan desa época, porque Sí. vas aprendendo e tal, ver eses piques e esa meta historia dos xornales entrar entre eles é Fantasía fantasía pura. pura e dura. Entonces, dentro desto, algúns dos que máis, digamos, se prestaban a estes piques eran os que eran de carácter humorístico, ¿no? O satírico. E claro, aquí hai moita chicha, aquí hai Sí. moito tal. Que pasa? Moitos deles duran moi pouco, pois bueno, pois porque ao final o que dicíamos era un traballo moi caro, moi artesanal, non económicamente non estabas funciona capacitado, nada. non funcionaba. Sinda por riba o mellor tiñas o Faro ou outros máis grandes que te estaban aí contraprogramando ou soltando chas Sí. encima, pois bueno, e despois estes homes que se dedicaban, porque outra vez eran maioritariamente homes, se dedicaban solo, o sea, non solo se dedicaban a isto, sino se dedicaban a todo o demais. a todo o que existía no mundo, Sí. pois chegaba un punto que a cabeza non Era daba para máis. insostenible, Claro. sí. Entonces, bueno, así como o primeiro de carácter humorístico e tal que aparece, está el Meteoro. El meteoro. El Meteoro, de 1867. Non se sabe, hai algúns, por exemplo, como este, que non se conservan os seus números, entonces non sabemos
Non hai contido, ningunha tal. copia... Non de algún sí, de outros Sí, non. Vale, porque ao final eran, claro, tens que pensar que as hemerotecas que existen hoxe en día Sí. existen, pois por exemplo, a do Faro de Vigo existe porque o Faro de Vigo sigue existindo. Sí. Pero despois hai outros que, Claro, que están perdéronse. reservados, por exemplo, en Galiciana, que é un repositorio que pode consultar todo o mundo online, e aí, por exemplo, hai hemeroteca de cantidad, de infinidad de publicacións, non só de xornais, de todo tipo de cousas, dende nada máis de 2 séculos. Guau. Entonces, eso por sorte, hai uns repositorios que os conservan, están digitalizados, Guau. podelos consultar, podes Isto é buscar. galiciana. Galiciana. Pero despois hai europeana, hai moitos repositorios deste tipo, a nivel, pois eso, Galicia, España, Europa, etcétera, etcétera. Sí. Entonces, non sabemos por qué, pero o director do Meteoro digamos que foi denunciado porque o mellor o seu contido non era Non era de agrado de alguén. Nunca saberemos exactamente que dixo, pero foi denunciado e condenado ao destierro. Nada menos, o sea, que tú imagínate. Madre mía. Claro, tú imagina como sería a sátira daquela, no mellor Bueno, un jueves ou un Charlie Hebdo destos, Sí, tal sabes, se cual. quedaban Que queixámonos do que a Lei Mordaza, pero claro, a claro. Lei Mordaza non te leva ao desterro. No. Bueno, leva a cárcel. Esa, claro, Bueno. é un desterro Sí. interior, si queres, pero Sí, sí. claro. Ao final, claro, cosas como estas, ao final, pois, valga a redundancia, a existencia del meteoro foi meteórica. Claro. E que entendo que se algunha proba que daba diso foi Pois, requisada, o mellor quemada... algún día aparece ou- porque está perdido por aí, Que alguén ata o que teña alguén, no- claro, que no descubra tal, trasteiro pero da claro, agua. máis É de 100 difícil, anos é que difícil. alguén guardara ao mellor 3 números que existiron, un ou algo Sí, así, pode ser, é claro complicado. que sí, pero bueno. Pero claro, despois houberon moitos máis, e hai un concreto que vou falar agora que me parece unha historia fascinante. Dalle. A ver, é un que naceu en 1872-73 e que se chama La Caridad, el Desengaño. Vale? La caridad? Ten estes dous nomes. Ah, vale, pero é un nome La caridad del desengaño ou é La caridad e o desengaño? Hoxe en día falamos de La Caridad, el Desengaño. Ok, vale. Pero no seu día foi primeiro La Caridad. Ah, Por que foi primeiro La Caridad? Porque a idea era que todo beneficio que sacase, Sí. despois de cubrir os gastos de imprenta, Iban fose para a a caridade. ¿no? Ajá. Que pasa? Que o seu director chegou a un punto que se desengañou cando mirou que isto non daba. Ok. E o tipo dixo, vale, a tomar polo saco. El desengaño. Cambiou o nome. E pasou da caridade a chamarse el desengaño. Me parece increíble. Pero foi como... Vou a ser Honesto, total. pero vamos a ver, pragmático non, o seguinte, non me dá desengañado, pois ne caridad nada, el desengaño. É unha pasada. Pero encanta. É unha pasada. Oia, decir, eu teño este sono de facer algo bonito e tal, non se pode, quedo totalmente desengañado, e por que non cambiar o nome para que a xente sepa a realidade? Sí, o sea, non Eso me é dá. periodismo Vamos, de verdade. sí, honesto totalmente, vamos, non me dá, pois el desengaño, xa está. Claro, aquí hai, despois hai unha segunda parte, porque había outro xornal que se chamaba El Mirlo, El Mirlo. que aquí, por exemplo, relaciono moito contigo e a tua o teu entendemento que tes do mundo da barbería, ¿no? Sí. E do gremio e tal, de non competencia, ¿no? Sí. Entonces, este el desengaño tiña unha relación con el Mirlo, moi de borrollo, Sí. ata o punto de que se falaban entre eles, ¿no? E facían referencias a este desengaño que tivera o primeiro e tal, e chamáballe, o sea, el desengaño devolvíalle o saludo a el Mirlo con un texto que, bueno, primeiro chamáballe este amigo, este ilustrado periódico Jocoserio. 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 Ay, me encanta este término, jocoserio. Usábano bastante. Me encanta. Jocoserio. Entonces, saudaba o desengaño saudaba, ou a caridad, saudaba, ¿no? E Sí. que sábese da ingratitude da xente por non manter cos seus cartos a este colega de prensa, ¿no? Claro, Entón, claro, el desengaño, para agradecerlle este detalle, dicíalle: devolvemos el saludo al apreciable colega y como juntos estamos en un mismo nido, juntos cantaremos las virtudes de la moderna sociedad. Me encanta. O sea, fascinante. Es un crossover. Totalmente. Es un crossover entre unha imprenta e outra que están nunha situación similar, intentando loitar contra os grandes, a xente non apoia o pequeno proxecto, e bueno, pues apóianse uns aos outros, ¿no? Es maravilla, é unha fantasía. O sea, o de relación esta, o sea, aparte
ese xogo, ¿no? De, pues se chama el Mirlo, pues juntos estamos neste nido, Claro, cantaremos. que non sei que, sabes? bonito. Ese tipo de rollo está moi guai, pero Sí. cando ves porque ten dous nomes o primeiro, É que que me maravilla. parece un chiste. É unha pero das vamos. mellores historias de imprenta que podo imaginar. é increíble. A mí se me dis de primeiras, Bruno quere falar de imprenta. Ok. Bueno, que fale, O sea, algo interesante vai falar. que vai dicir. Eu o sei, pero non imaginei nunca unha historia tan fantástica como É esta. increíble, é increíble, é increíble. Claro, seguía, o sea, con esto continuamos a seguían saindo diarios Ok. ou, bueno, diarios no. Non. Vamos a facer aquí un matiz porque Facemos. non eran diarios, saían ou semanalmente ou Sí. mensualmente ou cada 2 semanas ou Cando se o que podía. sea. Pero realmente o primeiro diario como tal é La Concordia, que é o primeiro diario de Vigo, pero diario non como sinónimo de xornal ou periódico, non. Que se emite diariamente. Claro, de que era diario, ¿no? O sea, aí, ainda se tardaron anos en que pasara, ¿no? Pero claro, despois desto, ahora mismo, falar dun xornal máis serio, máis tal, como que no. Entonces vamos a seguir un poquinho pola Perfecto, liña sí, do, sí. do Eu quero máis satírico historias e do desta humor e de... tal. Sí. Claro. Que pasa? Que hai infinidad. É dicir, aquí solo trouxen unha pequena escolma, sabes? Pero bueno. Había outro, por exemplo, que nace en 1880, Sí. que se chamaba Bigotéis. Bigotéis. Bueno, é Bigotéis. que son fantasías todo isto. Mira, eu propoño aquí, se estás escoitando este programa e queres facer o teu podcast, recuperemos estes nomes. Sí, O sea, por favor, calquera destos por nomes favor. serviría Igual para un programa. Igual que o cine da Plaza Elíptica Sí. recuperou O o do Tamerlane. Tamerlane, Sí, por sí, favor. sí. Quen quera facer movidas Un destas, podcast chamado Bigotéis en honor a este xornal que, Pues, por exemplo, o que se te ocurra. Pero vamos. eu quero agora é persoal xa. Eu quero un que sea a caridade o desengaño. Isto hai que facelo. É que é precioso. Veía ainda por riba Bigotéis, o sea, foi Sí. super efímero, pero era exclusivamente dedicado ao carnaval. Era un xornal, un periódico carnavalesco. Perfecto. ¿Sabes? Tampouco se conservan copias tal, pero Qué lástima. Vamos, o sea, había un para Trens, había outro para a Unión Porque Portugal non España. un para- Había un para o carnaval, Sí, e sí, despois sí. os humor, vamos. Pero ¿sabes? mira, estou vendo demasiados paralelismos co mundo podcast, realmente. O sea, debeu pasar unha cousa similar. É dicir, a comunicación fíxose de alguna forma un pouco máis asequible para o pobo. Empezaron a salir pequenos xornais, pequenas revistas, me imagino, cousas así. E pasa agora mesmo cos podcasts. Tes tantos podcasts de tantas temáticas. O difícil do podcast, eso lino cando preparei o meu primeiro proxecto, é chegar ao capítulo 20. Ah, vale. De feito, este é o 20. En serio? Sí, estou pensando, Bueno. este é o 20. Mira, estamos atravesando o número de episodios no que normalmente termina o máis lonxevo. Estamos no meridiano, No meridiano, estamos no sí, punto sí. de no retorno. Que o normal é que de X podcast que xurden, Sí. moi pouquiños chegan a superar os 20 episodios. Bueno. A maioría quedan por debaixo dos 20. E outros poucos superan os 20. Bueno, pero entonces pechamos un círculo aquí. Oh, Quero decir, iniciei o maravilla. podcast, Sí, sí. chegamos á madurez do podcast Efectivamente. xuntos. Sí, sí. Vale, pues entonces este é o meu último para marchar imbatible, ¿no? Sí. A túa sección ten que continuar porque é fantasía pura. Bueno. Traes esta información maravillosa que creo que, jolín, deberíamos saber os que vivimos na cidade. Eu entendo que isto, por exemplo, é moi concreto, entonces tampouco non é o máis famoso e tal, e ao final tens que mergullar por aí en sitios e buscar onde hai que dicir Pero- que ti fas un traballo para preparar o episodio que o mellor, se non tiveras que facer o episodio, No, exacto. Posiblemente non o E eu farías. tampouco sabería moitas destas Exacto. cousas, quero dicir, Sí, ao final para min o podcast é unha oportunidade de aprender Sí, sí. directamente. É que está guai, ¿Sabes? está guai. E realmente moitas máis cousas que eu saco de aquí, como eu non conto, pues porque tampouco sei Non cantos dan o vamos, te- pero, non- claro, sí, o tempo- pero que tamén me vou anotando cousiñas para min Sí. que a min tamén me sirven para o meu día a día Sí, sí, sí. e para o futuro, sabes? Está guai. Jova, No. Longa vida a túa sección, Bruno. Gracias. Vamos a seguir entonces. Seguimos, da. Porque un ano despois de Bigotéis Sí. nace Perogrullo. Me encanta. No, ese está. Perogrullo. Perogrullo. Perogrullo foi o primeiro xornal con caricaturas de Vigo. Anda, isto sí que é Humorístico e interesante. satírico tamén foi o primeiriño de todos.
Que pasa? Moitos destes que falamos tamén, ao final, son ao mesmo director que uno Sí. lle funciona e intenta con outro, vale. pues, Sí. como hoxe en día con calquer outra cousa. Aquí, por exemplo, era Luis Antonio Mestre, Sí. que era un xornalista, editor, como sempre, un Sí. multitarea, da época, nacido en Cuba. A familia era que tiña, por exemplo, o balneario da Toxa en no Grove. Wow. E el entonces el vivía a cabalo entre Sí. Vigo e o Grove e participou en cantidade de xornais da época, non? E el tamén, como aquí, iniciaba os seus propios, duraban o que duraban, despois probaba a sorte con outros, etc, etc, non? Foi o primeiro, por exemplo, porque é un home co que eu estou traballando moito últimamente, porque foi o que fixo a primeira crónica do Hotel Continental. É dicir, a primeira crónica escrita sí. dos servicios que se daban no hotel e demais, en 1879, foi el quen a escribiu, non? Mira. Entonces, bueno, ao final, este tipo de cosas son conexións que eu, gracias a preparar estes programas, descubres. tamén descubro, sabes? Qué guai. E me parece fantástico que este home, co que levo semanas, digamos, Traballando. medio obsesionado e traballando, Sí. estea metido Tamén aquí, neste tipo de movidas, en sabes? Perogrullo. Claro. E Perogrullo, eso, foi o primeiro xornal que utilizou as caricaturas en Vigo, porque lle molaba moito meter o dedo tamén no ollo Ya, aos claro, outros, non? claro, entendo. Claro. Pero que pasa? Con Perogrullo solo sacou 3 números. Tamén. Tamén. Ai. Nada máis. Sabemos- Neste caso por enfermidade do debuxante. Bueno, é que era o que iba a preguntarse. Sabemos o debuxante? Quen foi? Pois non sei se era el, tería que comprobarlo, a Ajá, verdad. vale. Eso queda pendiente de confirmar. Vale. Porque non sei se era el ou non. Pero Porque estaríamos falando do antepasado de Vila, ¿no? sí, o de Claro. Gogue, o Sí. de claro. Pero que pasa que claro, enfermidade do debuxante, pero mellor sí, o sea, sacas 3, pero no segundo xa lle estás metendo o dedo no ollo, Faro de Vigo, que daquela xa estaba bastante posicionado, pois xa estás caéndolle ben a xente, non? Claro. Digamos. Entonces, claro, gañouse, por este segundo número, gañouse a resposta do propio Faro, cando tentou eleccionar, Faro dicíalle isto que sigue. Pero Grullo apareció por segunda vez y con aires de maestro procura dar un consejo a los diarios locales. Mira, hermano, eso está muy bien, pero cuénteselo a la despepitada señora, que esto es una referencia a la Concordia. Ajá. O sea, aquí levantamos todos. Vamos con flechas ahí. Claro. Pero cuénteselo a la despepitada señora que al Faro es ridículo que usted le diga nada porque no hay motivo. Está en la conciencia de todos. Madre mía. Aquí estamos con pique. Puñales por la espalda. Y pa. O sin por la espalda. Bueno, sí, de cara de cara directamente, claro. Wow. É fantástico. Madre mía, pero esto é... a ver. Temos aquí a Perogrullo cun segundo número que entendo que a imaxe que creou cómica, satírica, debeulle facer pupiña Claro. a Faro de Vigo como para responder, porque A ver. se ti estás xa nun punto de posicionamento, pues, para que vas a discutir con Claro. algo que acaba de comezar? Así Claro. que interesante. A ver, daquela, por exemplo, cando saiu Perogrullo en 1881, Sí. Faro levaba, no 53, levaba uns 20 anos, unha cousa así. Claro, é Máis que ou menos. xa está. Claro, xa estaba, joder, Non tes por que facer algo así cunha cousa pequeniña que estaba Si comezando. nos podcasts Sí. chegar ao 20 custa, pois chegar ao ano 20 nunha xornal, imprenta. nunha imprenta, nun xornal do século XIX, pois tamén teñes aí o punto no retorno. Claro. Entonces, supoño que xa estaría máis que asentado. Claro. Entonces, claro, me ven a min a dicirnos o segundo número, Sí, nada, sí, sabes? sí. Sabes, por eso de mira, hermano, es que Mira, aparte, hermano. a palabra Oye, bro. é que é moi de hoxe en día tamén, mira, hermano, sabes? Oye, bro. Ese que me parece No te increíble. metas conmigo. Esto é como si agora, eu que sei, decimos algo contra Jordi Wild Por e exemplo. decide respondernos. Claro. Pero, a ver. Claro, el beef, ¿no? El beef decimonónico. beef decimonónico, claro. Encántame. Pois sí. É que non somos tan distintos. No. Parece que han pasado centos de anos e que estamos moi evolucionados, pero é que encontro tantísimos paralelismos con hoxe en día noutros medios e demais, pero vamos. Pero ao final é comunicación tamén. Sí, Cambias sí. o sea, de papel, cámbialo ahora a un arquivo digital de audio. Sí. Pero sigue sendo comunicación, Sí, o sea, tal. a lingua que falamos antes, Sí. a vida directamente, ¿no? Sí.
O sea, que ao final Maravilla. é que ao final é un círculo que se retroalimenta. Totalmente. Da igual o medio, da igual o Sí. soporte. Sí. ¿Sabes? Entonces, claro, tienen este tipo de cousiñas, esos salseos que me parecen fantásticos. E claro, si o Faro lle molestaba, que tivo que decir aquel outro que desterraron, Sí, sabes, sí, como para sí. que o desterraran, o sea que... Sí. Pero bueno, por aí houve un montonazo. Ahora sí que xa son... o sea, hai como unha lista casi infinita de eses que hai. Entendo, pero sí. vamos, tivemos de así humorísticos satíricos, tivemos outros como Vigo Cómico, El Látigo, que xa os seus nomes xa te estaban dando El unha idea de Látigo. como debía ser, ¿no? De, Sí, sí. de que zurraba a todos. El Microbio, El microbio. La Víbora, Wow. como sería esa lingua, Sí. ¿sabes? La Tranca, e despois outro, que era como máis medida, Poquita Cosa. Poquita cosa. Poquita cosa. Meu cariño, poquita cosa. Poquita cosa. Meu cariño, pois. Pois. Pero E- ao final isto tamén é un reflexo, entendo, da sociedade. É Pero unha claro. necesidade de expresar o malestar, bueno, O malestar e despois tamén as ganas de reír, Tamén, de vivir, tamén. o sea, Sí. o ser humano desde que existe Sí. necesita distracción, sátira, necesita sí. pasarlo ben e claro, desde que existe vamos a ver, si en Pompeya y Herculano, creo que era en Pompeya, se descubrieron pintadas insultando o dueño de algún dos restaurantes que había por ali, xa daquela, Sí. como hai 200 anos ou 100 e pico non iban pasar estas cousas, igual que pasan hoxe en día, o sea, a sátira, a burla, o meternos uns co outros, igual que eso de tirarnos pedras que falábamos naquel Sí, xa sí, antigo sí. primeira Episodio. existe de que existe o ser humano, é que é natureza Pura e dura. propia Sí, nosa. E bueno, despois hai un caso que tamén me parece moi bonito, moi curioso, que era outro que se chama el merlo blanco. El merlo, non é mirlo. Pero eles chaman el merlo merlo blanco. Vale. Donde collían ese nome? Porque Sí. hai algúns que, bueno, pues non sabes, pues Vigo Cómico ou El Sí, Microbio, El vale, Microbio, pues bueno, ok, la sí. chorrada, fan llegar Sí. tal. Pero que el merlo blanco, o nome del merlo blanco, viña dun limpabotas. Ah, Había un limpabotas que, o digamos, o seu nome de guerra ou tal, facíase chamar el merlo blanco vale. e, por la risa, supoño, alguén decidiu editar un xornal humorístico satírico e chamarlo el merlo blanco. Pero que non acababan aí. A ver. Porque, para seguir coa broma, Sí. puxeron o nome do limpabotas, puxerono como director do xornal, sin ter nada que ver. É dicir, robámoslle o nome. Pero- Entendo que o limpabotas o sabería. Entendemos E que polo sí. chiste, puxeron que ele era o Pero director sería do polo xornal. ti, pero a ver, porque a ver se era de verdade o director de toda esa. Pues non se sabe. Pues non se sabe. A ver se foi. O mellor estaba el limpabotas era unha excusa solo para... Claro, ¿sabes? para escoitar, porque o limpabotas daquelas estaba moi unido á barbería. Ah, pois, mira. Nós, neste oficio, enterámonos de todo. Xa. O sea que claro. a ver se estamos aquí a rir Uh. do limpiabotas e o limpiabotas era o Merlo Blanco, era un espía aí. Oh, que relación máis guapa claro, eu non era consciente de eso. Claro. Que relación máis guapa acabas de abrir. Claro. Habería que facer. Uy, Vamos a uy, facer uy, unha uy, uy. investigación agora do Merlo Blanco e se limpiabotas. Creo que vas ter que cambiar o nome á barbería. Merlo Blanco, por Vas favor. ter que chamar Merlo Fantasía. Blanco. Por favor, oh, claro, sí, ten todo o sentido do mundo. O sea, ao final estás aí falando co cliente. Sí. O cliente ao final tamén como que se relaja un pouco, se Eles libera, falan de ¿no? todo. Conta, non sei canto. Sí. Es que hai o secreto de confesionario nas iglesias, pero nós temos o secreto de barbería. Non nacería, non sería a iglesia que roubou o secreto. Pode ser. As É que barberías, aquí por exemplo. sempre decimos que é un espacio seguro onde ti podes falar o que sexa e o que se fala aquí ten que quedar aquí, porque se ti comezas a espallar Xa. o que sabes, podes facer moito dano. Entonces, hai unha norma no escrita, no? É un código ético entre nós que A ver, pero en serio, pero este é tan verdade. así, sí. É verdade. Eu podería destrozar familias, co que sei. Claro. Claro. Os alicerces de Vigo están tremendo ahora mismo co que pode dicir Erika. Non, están a salvo porque eu teño este compromiso co meu oficio. Fantástico. Bueno, pues entonces supoño que el Merlo Blanco tamén o tería cos seus clientes, Sí. pero mellor aproveitaba e sin No, citar claro, os aí, dicir nomes, a facer soltaba chiste. aí. Vamos. Sí. Bueno, pues acabe de dar un contido que eu non traía para nada, O sea que mira, fantástico. Vai crecendo todo. Claro. Colle vida propia. Increíble. Entonces, bueno, pues mira, vamos ahora xa de rematada. Veña. Y con toda esta retaíla, con toda esta listaxe de De xornais, fantásticos, sí. de satíricos e Fantasía humorísticos,
ao final, supoño que o Faro de Vigo tamén lle picaba un poquinho a cousa e non podían non caer nesas cousas. Entonces, o 7 de xullo de 1879 publícase o primeiro número dunha guía moi curiosa que dende o seu propio título xa te apuntaba por onde podía ir, ¿no? Era la guía del forastero en Vigo, escrita en verso por unos cuantos haraganes. Vaya, interesante giro de acontecimientos. Era unha guía que publicaba separado, ¿no? Sí, como os extras do Faro de Vigo. E o que pasa que, bueno, neste caso, nas propias páxinas do Faro, ¿no? Tiña unha sección que era esta guía. E con cada número saía un novo tal. Estaba escrita en verso, vale? E era satírico humorística tamén, pero era unha guía do Vigo da época. Entonces, con cada É o Vigo é o meu programa, pero en formato papel. Exacto. Entonces, o que iban facendo aquí era... Bueno, eu non o fago satíricamente, teño que dicir. No, bueno, pero bueno. Acabe de todo. Acabe de todo. Encántame. Entonces, claro, aquí o que facían era basicamente ir como se fora un rueiro, ou como un mapa de hoxe en día, iban rúa por rúa, falando dos negocios que había, de como era esa rúa, si era empinada, si costaba, si chovía, si había problemática, etcétera, etcétera. ¿No? Falaban de todo, en verso, pero con ese rollo ácido y mordaz y de... un poquinho tiqui-tiqui. Claro. Entonces, quería traer o primeiro número, pero teño o primeiro número, o sea, teño unha copia digital, pero está rota, non se lee todo. Non se lee todo. Entonces, en vez de traer un cachiño, trouxen outro que tamén traballei moito para que vexamos un pouco como tal. Cabe dicir, por exemplo, que esta guía foi recompilada despois e se editou por Concello de Vigo, creo que no 2007, o sea, hai un libro que é solo a guía, a propia guía en sí, que está editado, ese libro, pero é difícil de encontrar porque non fixeron máis copias. Estou detrás del tamén, o sea, que si consigo, temos que conseguir isto, pues, e se non, a ver si gracias, a ver si ahora por falar del, que fan unha reedición. Pode ser. Mira, temos que falar con Faro de Vigo para que vayas che den unha visita guiada, por favor, aunque sexa cun colexio que vaya este ano, eu vou por ali detrás como se fora un profesor máis. Así por detrás sin molestar. Pero quero a miña copia tamén de regalo. Queremos a copia de regalo e queremos esta edición. Sí. Por favor. Pois, entonces, vou vos ler unha columniña, ¿no? Un poquinho, non é a primeira, vale? É a número 97 para ser máis exactos. Vale, pero entendemos que é porque a primeira non está lexible, ¿no? Claro, é dicir, si hai partes que sí, pero hai outras que non, vale? Entón, esta é a 97. Esta é a 97. Esta en concreto está adicada á Rúa da Laxe. A Rúa da Laxe. A Rúa da Laxe, se baixamos Carral, é a que baixa dende... A que é super empinada. A que conecta con Gamboa, onde está o pasillo e tal, a que conecta con Gamboa, que é super empinada. Esa é a Laxe. Pois esa é a Laxe, vale. Mucho, lector, ponderamos los que esta guía sachamos, las pendientes horrorosas de nuestras calles hermosas. Pero te prevengo, juro, digo, afirmo y aseguro que como la de esta calle será imposible que se halle, ni habrá pluma ni chaveta que tenga bastante veta para poderla pintar. No es posible, hay que mirar, y mirarla con despacio, porque allí hay un espacio que, aun con tiempo muy sereno, y yendo de arriba bueno, es de tránsito arriesgado. Yo siempre que lo he pasado fue con el credo en la boca, y con la gana no poca de pedir auxilio a gritos a los vecinos inclitos, agarrarme a las orejas, cual dicen máximas viejas, o apresar resueltamente algún obeso transeúnte, porque esta cuesta horrorosa es de historia ya famosa. Es que la verdad que podría ser descrito hoxe, algo así. Sí, no cambió para nada, totalmente. Era temporal. Muy identificada coas palabras desta persoa. Pues esto es solo un ejemplo de nesa guía cómo trataban todas as rúas, todos os negocios. Ese rueiro, citan negocios polo nome, citan os donos dos negocios, citan se é peligroso. O sea, é fantástico. No, é absolutamente necesitamos unha copia dese libro, porque esa recopilación vale ouro. Sí. E bueno, ahora sí vamos para rematar. Sí. Traeche aquí unha sorpresa, o que pasa que é moi gráfica, porque é un anuncio de época. Podémoslo colgar se queres, por exemplo, en Instagram, para que a xente vexa. Porque aparte tamén é precioso de ver. Son eses debuxiños super guais da época e tal. Bueno, isto é un anuncio de 1906. 1906? ¿vale? Sí, xa estamos en 1906. Do 25 de xuño de 1906,
do noticiero de Vigo. Vale. Vale? Diario Independiente de la Mañana. Muy bien. Era o subtítulo Sí. que tiña. É un anuncio que dice así: murió la calvicie. Perdón. Ok. Vale, volve. Sí. Dice, Non estaba preparada no, para isto. para nada. Murió la calvicie. Dale. Usando el cefiro de Oriente Lillo, el que es calvo es porque quiere. Ha quedado comprobado por infinidad de eminencias médicas que el céfiro de Oriente Lillo es el único preparado en el mundo que hace renacer y crecer el cabello, barba, bigote y cejas. Impide su caída, evita las canas y cura todas las enfermedades del cuero cabelludo, como son tiña pelada, eczema piloso, alopecia sebórrea, cabeza grasienta, ponen entre paréntesis, Sí, claro. caspa, humores, etcétera, etcétera, etcétera. ¡Qué maravilla! Millones de personas han usado el céfiro de Oriente Lillo, certifican y justifican sus prodigiosos resultados. El que es calvo o le cae el cabello es porque quiere. Claro que sí, amigo. Pues mediante contrato, nada se paga si no sale el cabello. Bueno. Cuidado, ¿eh? Consulta por el autor, don Eliodoro Lillo, calle de Caballeros, números 18, 20 y 22, en Valencia. De 9 a 2 y días festivos de 10 a 1. O sea, telo todo aquí. O sea, que tiñas que irte a Valencia para facer isto, claro. Despois farían as súas giras e, bueno, seguramente, sabes, sí, levaban estes... sí. estes... O vendedor de crecepelo de toda a vida tamén. Outro que Ai, tamén debía saber Guau. as historias de todo, ¿no? Guau, E guau. acababa, bueno, 5 pesetas el frasco. 5 pesetas. na Ojo, época. ojo, 5 pesetas Claro. eran muchas. De venta en todas las buenas perfumerías, bazares, droguerías, farmacias e peluquerías. Ah, vale, no. O sea, que o que está vendendo é o crecepelo. Sí. que... Y después acaba el anuncio diciendo, aviso importante, 5.000 pesetas se darán al que pruebe y justifique que existe en el mundo un producto que dé mejores resultados que el céfiro de Oriente Lillo. Claro que sí, porque non ten resultados ningún. Claro, Esa a era mí me gustaría fácil. saber si algún reclamaba aquí a vaina, si de verdad pagaban o no, pero A bueno. ver, eu non me quero meter en un jarigordo, pero hai compañías que siguen siguen vendendo, estas, ¿no? sí, Claro. non existe, sinto moitísimo, pero vou a facer o contrapunto. Vale. O que é calvo non é porque quere, é porque tocoulle. Amigos, o sinto moitísimo, a calvicie. Bueno, hoy en día, si te podes ir a, operas, no, sí, cosas así. pero cun crecepelo non. Tes que Por facer unha desde logo non intervención. con un tónico destes. No, de, no. Pero bueno, pero esto quería traerlo porque me Encántame, parece... moitísimas o sea, gracias. había que facer un estudio solo da publicidade, porque hai anuncios Hai maravilla, espectaculares. sí. Tanto gráficamente como despois Sí. por contido. Bueno, vouche falar, hai un bar en Churruca, o Garlic, que as portas do baño están todas forradas con anuncios de Pois, periódicos antigos. É que é inevitable ir ali e pasar un rato mirando aí. O sea, que como vayas un pouco ladeado, non sales. É que unha maravilla, me encántame. Pois eu quería Sí. rematar o programa de hoxe con esto, porque nos relaciona a ti Sí. como Barbeira. e a mí como calvo. Como historiador. E como historiador tamén. Claro que sí. E tal. E nada, vouche pasar a imaxe para que a colgues. Por porque, favor, vamos, sí, a colgaremos, de verdad Qué maravilla. fantástico. Y bueno, Bruno. y proveedor de la Real Casa, cuidado. Un proveedor de la Real Casa. Ai, madre mía. Tiña... Pedigrí. Tiña pedigrí. En fin, Bruno, como sempre, un placer. Isto é unha homenaxe ás letras galegas no principio, pero un descubrimento fantástico de todo o que é a imprenta, a prensa en Vigo. Síntome súper feliz de coñecer todas estas curiosidades porque sentí en este programa non podería coñecelas. Dende hoxe son un pouquiño máis lista. Bueno, eu estou totalmente feliz de poder compartir con isto porque tamén as aprendo eu. É que Entón, é maravilloso, voume hoxe cunha sensación de canta fantasía acabo de recibir nun momento. Magia pura. Creo que non voy a ser capaz de hacer la despedida en gallego y quiero hacerlo bien. Muchísimas gracias por haber chegado a este último minutaxe. É un placer, como sempre, ter a Bruno y teneros a vosotros. Esto es una mezcla pupurri maravilla. Y la semana que viene, más tesoros de Vigo. Tengo un montón de episodios ya grabados, los voy a ir soltando cada semana como conocéis. Esta semana ha sido algo especial porque es viernes, el Día de las Letras Gallegas. La semana que viene volvemos a publicar en sábado. Muchas gracias. Estoy alucinando con todos los mensajes que me enviáis, la gente que me proponéis, las historias que estoy descubriendo. Esto está siendo el proyecto más bonito de mi vida y es gracias a vosotros. Nos escuchamos la semana que viene. Chao, chao. Hasta la próxima. Ahora sí.
Bueno, pero...